noite, Noa. Tres deseños completamente diferentes que tamén penso que é máis doado, porque se tiveras tres moi similares, algunha dúbida que che quede de algún dos vestidos ou algo que lle queiras preguntar No, es que tengo muchas dudas todavía. Moitas dúbidas. A ver se o mellor disipamos un pouco esas dúbidas vendo o que opinan os galegos e as galegas que che pode quedar mellor. Vale. De traxes de novia, pois mira, que lle vou dicir, agora hai moitas, non é como cando eu me casei. Se é nunha playa poden ir en bikini. Se é nunha iglesia terán que ir vestidas, digo eu. Pero vamos a ver, se a ela lle gusta con 1000 margaritas, que lle poña 1000 margaritas. Non ten por que ser branco, nin ten por que ser nada. Con que lle gusta a novia. É que fora económico, porque é unha cousa que se usa un día ela vai todo. Non vai hace falta gastar muchos miles. Hai xente que non ten gusto. Yo creo que menos es más. Sencillos. Lo más sencillito posible, que te quede bien y el corte que te gusta a ti. Está me sorprendendo porque aquí a xente opta polo sencillo e o económico. Sí, sí, sí. Non Mira, sei, como Eddie. Claro, es que como Eddie. Sobre todo polo económico. Esa sempre é a teoría. Sinxelo económico. Claro, que depende do que ti consideres sinxelo. Claro. Hai cortes e cortes. Están dirigidos cada línea a determinada novia. As tres super bonitas, con unha confección impecable. Sí que é certo que o meu vestido igual é o máis diferente ás outras opcións, porque as outras opcións son un poquinho máis convencionais. Estando en Galicia, que eu sei que vides moito, porque, bueno, Eddie de Fisterra sabémoslo todos, pero ti ao final eres madrileña, tens que disfrutar cando estás aquí danos a comida. É que encima me encanta comer. Facemos unha pausa, recuperamos a Eddie, sacámoslo do biombo, que vos podedes dar un biquiño ou algo, que levades xa moito tempo aquí separados, e aproveitamos para comer todos, vale? Me parece genial. Entre petisco e petisco, ponse sobre a mesa un dos temas máis duros para unha parella nunha boda. Onde casan? Na terra de Violeta ou na de Eddie? De que eso me dices mucho. Ela quería praia, entón ya se dis Madrid non pode ser. Estou Galicia, entón praia podes coller aí agosto, podes chover tranquilamente. Sí. Entonces hai que arriesgar un pouco, pero bueno. A ver, aquí el clima es peor, pero la comida es mejor. Estamos nesto. Como boas diseñadoras de traxe de noivas, teñen 1000 anécdotas, pero esta que nos conta Isabel supera todas. A ver, eu creo que a máis heavy que tuven foi unha novia vestida para salir pola porta e chama e di que como se quitaba o vestido. E dille, pero que pasou, Eddie? Es que el novio non se presenta. É que él había saído de marcha o día antes e quedouse dormido nunha casa de citas. Pois agora sí, chegou o momento que levábamos agardando dende que comezou este programa. Violeta, a decisión final. Ti chamáchesme moi preocupada porque querías un vestido para a túa boda con Eddie, un vestido feito en Galicia. Tiñamos tres propostas. Desas tres opcións, só un pode ser a túa grande escolla. O gran vestido de noiva de Violeta. Pero só lo podo saber eu. Vale. Así que, moita sorte aos tres. Bueno, gracias a las tres. Violeta probou e comparou os tres vestidos e xa tomou unha decisión. Agora só falta que visite a tenda da elexida. E a afortunada, Hola, Violeta. Hola. Non me digas que has elixido nosotras. Aquí estoy. Fixémolo con gran amor para ti. Y lo noté. Moi ben, pois témolo arriba, témolo aí. Que intriga, Viches, que intriga. Ay, que habrá aquí, que habrá aquí. Vai aquí, así, o preparadiño. Bueno, pues moi orgullosa, por suposto que sí, moi contenta e moi orgullosa. Tamén vos quero dicir unha cousa. Este vestido mandástesme poñerlle un nombre. Despois de darlle 2 ou 3 voltas, o nombre pois leva o de miña nai. Porque ela sempre traballou tamén na costura. Entonces é un homenaje a ela. Mira, non podo ver aí un pouco. No, moi cerradillo. Non, vou ter que esperar hasta agora. Tens que esperar hasta ese día. Despois de moitas probas e non poucas dúbidas, Violeta conseguiu tomar unha decisión. Sabe que Celine non é só un vestido, senón unha parte imprescindible do seu día máis especial. Pero como en toda elección importante, Violeta está a tempo de dar un paso atrás.
Será Celín a súa grande escolla? Merece la pena, ¿eh? Merece la pena. Hola. Hola, Noelia, ¿qué tal? Bueno, ay, Eddie, claro que tanto biomo, bueno, una comida, Violeta. Ay, bueno, parabéns, Vamos, Violeta. Ao final, vestido número 1, ese, bueno, non vamos dar moita pista porque está aquí, Eddie, pero ese colo halter, esa capa. Vamos a recordar cómo se quedaba porque era completamente espectacular. Algo que me conquistó de este vestido fue que era como mi personalidad plasmada en él y la espalda. La espalda te va a impresionar muchísimo. Dixen de primeira opción as dúas, pero cando empecé a escutar un pouco as características de cada un, digo claramente o un. Esto, sabes como son as noivas, Maite, nunca se sabe. Entón, hombre. eu, antes de que ti lle fagas Claro. entrega do vestido, teño que preguntar si este é a túa grande escolla ou necesitas que siga buscando. Hay que seguir buscando. Pero, No me digas eso. porque es uno de los que voy a llevar 2 y este es uno de ellos. Dos vestidos! Temos para ti, si ti tamén necesitas... Tamén vou levar dos traxes, tamén. A grande escolla de Violeta, entón, Esta. un éxito, o vestido galego xa que leva. Yo quiero... Está todo ben. Yo el día de mi boda me imagino entrando y yo espero que todo el mundo, pero sobre todo Eddie, se caiga cuando me vea, seguramente. Que diga, wow, impresionante, y que nunca me haya visto así.